É Galicia de dereitas? Coas enquisas na man, unha importante parte de galegos e galegas votaríanlle hoxe ao Partido Popular. Após 4 legislaturas en solitario, o certo é que ben podería un preguntarse: é o país de dereitas? O do PP parece un voto estructural de país. O votante conservador desculpa os problemas da terra en favor da tradición, polo que a crise dos plásticos, malia presentarse en plena época electoral, non lle está afectando tanto como puidera parecer. A hexemonía do PPDG ten dúas etapas ben diferenciadas: a do PP de Fraga, que cos anos viría a definirse como de centro nacionalista, e a do PP de Feijóo, que arranca rachando con este consenso, pero irá tornando cara a esta liña até falar de país a referirse únicamente a Galicia e o establecer distinción cos de Madrid, entre aspas, na crise da Covid-19, coincidindo coas anteriores eleccións. Así pois, o PPDG conseguiu acabar coa competencia galeguista á súa man dereita e recortarlle votantes ao resto. Segundo un estudo electoral nas eleccións de 2016, o PP foi o partido máis votado entre os que tamén se identificaban con un forte sentimento identitario, galego, se entende. E un 60% do electorado popular tiña e ten hoxe como lingua materna o galego, en porcentaxes similares ás do BNG. O carácter rural do votante galego é importante. Con unha rede veciñal máis densa que na urbe, a tradición do traballo colectivo e a interdependencia comunitaria fai que a defensa das propias ideas sexa vista como un desafío ao grupo. A política é un tema que divide e que se pena coa mirada. Retomando a pregunta inicial, é Galicia de dereitas? Diría que non necesariamente. Na actualidade, o liderado dos populares explícase polo control dos medios e o respaldo das élites. No entorno urbano, das élites económicas; no entorno rural, das élites sociais. En concellos pequenos, as listas do PP adoitan conformarse por persoas de gran capital social a pequena escala: directivos de clubes, ramistas, figuras do monte comunal, hosteleiros, persoas activas na igrexa, na administración, etc. A afiliación ás siglas non é tanto por razón ideolóxica como por influenza na comunidade, cunha forte presenza na vida cotiá, en situacións aparentemente apolíticas como misas, deporte, festas ou comidas, é como o partido se fixo hexemónico.